Bueno, pois moi boas, estamos na clase última de psicopatología do tema 3, das contestacións e explicacións ao tipo test que ven aquí no libro, vedes? Vos enseñou outro día, este tipo test. Vamos facer entre todos, mira, aquí di sistemas de valencia negativa, dominios e construtos. Entonces, dominios sobre la propia personalidad, non? Vedes? E aquí dinos se temos dominio sobre miedo, dígovos sí nun cuadradiño ou non nun cuadradiño. Este é sobre o medo, sobre a ansiedade, sí ou non. E vos contestades, vale? Medo á pérdida, medo á pérdida. E vos contestades sí ou non. Entonces, agora decídeme, tedes medo, por exemplo, en general, tedes medo a cousas ou persoas, sí ou non? A ver, alumnos e alumnas, decídeme. Sí. E por qué? Porque o mundo está bastante controversial, non? Bueno, e a ansiedade, que é o que vos provoca a ansiedade? Dicime se sí ou se non, o que vos conta, ou que vos... Sí, vale. Que é o que vos provoca? Medo á pérdida dun ser querido, dun animaliño. Eu, por exemplo, teño medo de perder o meu cosmo. Agora, por exemplo, resucitou e teño medo de perdelo. Entonces, teño que cuidalo máis do que cuidaba antes. Entonces, eu marco que sí, por exemplo, non? Sí. Pero a mesma vez non, porque teño todo baixo control. Entonces, estas son as nosas respostas. As vosas dúas primeiras respostas, ao medo social, ao medo da ansiedade, que dixeste que si as dúas. Eu dixen si e non a fobia de perder unha pérdida. Vense papá e mamá, que viven en Washington, eu vivo en Brujas, en Alemania, co meu cosmo, sabedes como ladra. Entonces, pois, teño medo de perdelo, porque eu teño que vivir entre Brujas e Washington, con meus papás por día e por a noite co meu cosmo, en Brujas, pois sí e non, porque eu teño baixo control, pero vamos que sí. Entonces, agora vamos ao seguinte. Motivación, vamos a ver, dominio e social, porque isto é social, de motivación, sí, no, aprendizaje positivo ou negativo, sí, non, hábito, pérdida ou mal hábito nas tareas diarias, si, non. E despois, a atención e percepción. Si, non, a tedes. Tedes como decir, por exemplo, tedes percepción e atención ás clases que vos dou? Si, pois vale, aquí. Tedes medo a... eu que sei, pois, por exemplo, como era outra? Motivación tedela nas clases? Pois si. Tedes pérdida de hábito ou pérdida nas tareas diarias que vos poño? Non, bueno, pois isto poñovolo ahora en fotogramas e védelo ao final, vale? Que vos poño en ións, ok? Veña, poñovos todo o que vos puxen en tipo test agora, ok? En fotogramas. Vémonos, chao, chao. Querevos moito, alumnos, só máis Cosmo. Bye, chao, chao. Pois me guapa, señor. Ok, McCain.